Este é o son que antigamente oían a cotío os veciños de Riotorto e a súa comarca. O son dos martelos pegando no ferro. A olor a imaxinan, a do fume. Neste municipio tiveron moita incidencia o traballo dos ferreiros durante o século pasado, un oficio transmitido de xeración en xeración ao que se dedicaban desde moi novos, como Manuel, que leva desde os 15 anos. Parece que falta algo en muchas zonas porque los herreros ya van a menos, no hay renovación. Por eso esta fiesta se trata también de promocionarla, dignificarla, a ver si una generación nueva sigue con la tradición. Que tengan paciencia, lleva tiempo aprender el oficio. Sí. Mucha paciencia y vocación, claro. Se pueden hacer muchas cosas con el hierro y con el acero, cosas bonitas, sí. Un dos principais obxectivos da Feira do Ferro é non deixar morrer o oficio, dar a coñecelo e potencialo como unha baza económica e turística adaptada aos tempos actuais. Herreros como eran antes, para hacer material de labranza y todo eso, se están extinguiendo. Y entonces pues necesitan un empujón para que entre otra gente nueva ou a continuar eses oficios que hacían ou a innovar con otras técnicas, basándose siempre en las técnicas que utilizaban ellos. Rapaces e maiores tiveron a oportunidade de comprobar por sí mesmos o encanto do oficio en algún dos moitos obradoiros que se levaron a cabo durante a feira, e con moito éxito, por certo. Trabajan muy bien y lo que hace es un artista. Son artistas los que están haciendo, sí, pero muy bonito. Es la segunda vez que venimos, pero está muy bien. O barquín é o que máis che gusta, oh. No, me gusta todo. Que lle parece? Ben, paréceme moi ben conservar as tradicións. E aquí, por lo menos, tratan de conservala. Difícil, pero moi bonito. Dende logo que é unha artesanía digna de conservar. E así se fará.